Ola a todos e a todas, hoxe vamos a ver como colocar tabulacións en Word. O primeiro explicar que é unha tabulación. Unha tabulación é unha marca que aparece na regla que se utiliza para organizar o texto en columnas. Para colocar tabulacións, o primeiro que temos que facer é marcar as marcas de final de parágrafo e, como vedes, de espacios. Entonces, que fai unha tabulación? Cando presionamos a tecla Tab, que é a que está en riba de bloqueo de maiúscula, o que facemos é saltar de unha tabulación a outra, é dicir, dunha columna a outra. Word utiliza unha tabulación predeterminada cun espazo entre sí de 1,25 centímetros. Entonces, eso se pode modificar. Si eu quero, establecer tabulacións, o que teño que facer é ir a formato parágrafo, configuración de parágrafo, se me abre, como sempre, un cuadro de diálogo, me vou a tabulacións e entonces teño aquí as tabulacións. Importante, antes de teclear un texto que vai a ir tabulado, teño que establecer ou meter primeiro as tabulacións. O primeiro que fago é poñer a posición da tabulación, que é a posición e o punto exacto onde quero que comence o texto cando eu presiono a tecla Tab. É dicir, o punto exacto onde quero que comence o texto da tabulación. Por exemplo, a primeira tabulación a poño nunha posición de 2 centímetros, isto é sempre con respecto á regla, de arriba. 2 centímetros. Vale, xa teño a primeira tabulación. Entonces aquí vedes que a dereita, podo modificar, o espazo ou os 1,25 centímetros predeterminados que vos dicía. Despois debaixo o que teño son as alineacións. Teño 5 alineacións para as tabulacións. Esquerda, centrada, dereita, decimal e barra. A decimal é a que se utiliza para números que conteñan decimais. A barra o que fai é non nos permite escribir debaixo da tabulación e o que nos vai a facer é pintar unha barra ou unha línea. Entonces, se eu quero establecer tabulacións, entonces empezo. Por exemplo, primeira tabulación, 2 centímetros, alineada á esquerda, establecer. Esta xa tiña, establecer. Segunda tabulación, quero que teña unha posición de 5 centímetros na regla, alineada no centro, establecer. Terceira tabulación, quero que este nunha posición na regla de 9 centímetros e neste caso vou a poñer que es esa barra. Entón, lle dou a establecer e xa teño as miñas tabulacións colocadas ou establecidas. Se lle dou a aceptar, vedes que na regla superior me aparecen unhas marcas que se poño o cursor en riba me establecen ou me sinalan as tabulacións que eu establecín. E para saltar dunha tabulación a outra, imaginadevos. Primeira tabulación, que é de 2 centímetros, vou a escribir. Segunda tabulación, lle dou a letra Tab. Terceira tabulación. E ves, a terceira que era unha barra, a última de todas que fixemos. Vedes que o espazo entre tabulacións nos sinala con unha flecha en vez de cos puntos. Esa é a diferencia. Entonces aí nos sinala o espazo que hai entre
tabulacións. Como vedes a última tabulación que establecín unha alineación de barra, o que me aparece é unha línea vertical. E por último nos quedaría o recheo, vale? Entonces, o recheo, vedes que temos de puntos, barras, como unha especie de guión baixo. Entonces, o recheo sempre se establece dende a tabulación que eu selecciono coa anterior. Entonces, o recheo é digamos, o que me pon entre unha tabulación e o anterior, no espazo que queda entre as dúas tabulacións. Entonces, imagínate. Segunda tabulación, que era un recheo de puntiños. Se lle dou a aceptar, vedes que entre a segunda e a primeira hai un recheo de puntos. Vou a poñer outra. Por exemplo, entre a terceira, vale? Vou a poñer aquí. Esta de aquí. Vale, que esta non me deixa porque é unha barra. Vou a cambiar este recheo por as líneas. E vedes que, en vez de ahora de ter os puntiños, teño as líneas. Sempre o recheo vai dende a tabulación onde eu o selecciono coa anterior tabulación.